Ola compañeiros e compañeiras, neste vídeo imos traballar con preguntas de tipo emparellamento. Para que se entenda ben a definición, vou poñer un exemplo sacado dun manual, do que xa falarei máis tarde. As preguntas de tipo emparellamento plantexan un enunciado e solicitan ao alumnado que relacione elementos dunha listaxe, podemos chamar unha listaxe pregunta, con elementos dunha listaxe resposta. A idea é que os elementos desta primeira lista aparecen como opcións fixas, mentres que os elementos da segunda lista aparecen nunha lista despregable. E o alumnado o que ten que facer é relacionar os elementos da esquerda cos da dereita. Ben, como sempre, para entender ben o funcionamento dunha pregunta dun cuestionario Moodle, imos crear un par delas de exemplo. Ben, creo unha nova pregunta de tipo coincidente. As preguntas de emparellamento na web da Consellería de Educación chámanse coincidentes. Engadimos, aquí poño o nome da pregunta que vai aparecer no banco de preguntas para poder localizala. Ben, texto da pregunta. Ben, barallar para que se dificulte o copieteo do alumnado. E aquí chegamos ás parellas. Vale? Pregunta, resposta, elemento da parte esquerda da pregunta, elemento da parte dereita. Ben, pois para ir rápido vou copiar, pegar. Ben, xa teño un elemento da listaxe pregunta e o correspondente elemento da listaxe resposta. Un elemento da listaxe pregunta e o correspondente na listaxe resposta. Ben, gardo os cambios e imos ver a vista previa. Vale. Parte esquerda, as preguntas. Parte dereita, lista desplegable onde escoller. Vale? Vou responder todas as preguntas de forma correcta. Docker é un tipo de hipervisor de contedores, Oracle VirtualBox de tipo 2. Vale? Entregar e finalizar. Moodle automáticamente, en base ao que fixemos na creación da pregunta, comproba se cada unha destas respostas é correcta ou non. 3 respostas correctas, puntuación máxima. Que pasa se, por exemplo, o alumno mete mal unha resposta? Pois nada, Moodle automáticamente comprobará estas dúas son correctas, esta está mal, e automáticamente calcula a nota. 3 preguntas, 2 ben, unha mal, sobre un 0,67 puntos. Vale? Ben, imos editar outra vez esta pregunta para engadir novos elementos. Podo engadir un elemento que este asociado á mesma resposta? Explícome. Podo engadir outra pregunta que teña como resposta esta? Sí, sen ningún tipo de problema. Eu collo a nova pregunta, collo a resposta e xa está. É posible que esta pregunta teña esta resposta e que outro concepto diferente tamén teña como resposta correcta a mesma. Algún problema? Ningún. Podémoslo comprobar. Gardo os cambios e na previsualización pois temos por aquí isto de tipo 1, isto de tipo 2, estes son contedores, este tamén é de tipo 1. Entregar e finalizar. Aquí aparecen todas as respostas correctas. Vale?
Que podemos facer tamén a maiores? Engadir máis respostas. Por exemplo, eu podo ter 4 elementos na parte esquerda e aquí, na lista desplegable, que haxa, por exemplo, 5 ou 6 para dificultar un pouquinho a pregunta. Bueno, ímolo facer. Edito a pregunta. Aquí teño pregunta-resposta asociada, pregunta-resposta asociada, pregunta-resposta asociada. E agora vou engadir varias respostas sen pregunta asociada. Isto o que vai facer é que aparezan máis opcións. Dos cambios e fixadevos como quedaría a pregunta. 4 elementos na parte esquerda e agora teño 1, 2, 3, 4, 5 elementos na parte dereita. Isto que crea é unha pregunta con un certo grado de dificultade engadido, vale? O alumno ten que escoller entre estas opcións. Haremos coller esta, por exemplo, que é errónea. E aquí teño dúas ben, dúas mal, automáticamente Moodle calcula a nota. Ben, as preguntas de emparellamento non están limitadas a un texto, como puxen eu, de relaciona os seguintes termos. No manual do que falaba antes hai un exemplo moi interesante onde se pode ver un modelo de pregunta de emparellamento onde aquí no texto da pregunta o profesor o que fai é introducir unha serie de imaxes cun texto e as opcións que propón a pregunta están directamente relacionadas coas imaxes que están no enunciado. Vale? É un exemplo moi chulo, sacado do manual de Moodle do mestre Jesús Baños Sancho, un manual de libre distribución moi interesante, e dunha versión anterior de Moodle, pero o que son as explicacións sobre as preguntas das probas, dos cuestionarios, glosarios e outros elementos de Moodle seguen sendo moi actuais e perfectamente válidas. Ben, aquí remata o vídeo sobre preguntas de emparellamento. Non te esquezas de darlle o like e suscribirte para novos vídeos. Chao, chao.